A festa do Albariño tivo que celebrarse este ano dunha maneira especial. Moitas actividades tiveron que ser canceladas, pero un evento que evitou a suspensión foi a cata concurso Rías Baixas da Anada 2019. Nela escolléronse as 3 adegas gañadoras desta edición. Aproveitando as distancias entre ambas, o blog Bike and Wine, especializado en rutas saudables ao redor do viño, organizou un novo itinerario ciclista para unir as 3 adegas. Bueno, esta ruta foi unha idea para xuntar os 3 premiados dos premios de Cambaos, do mellor albariño deste ano, non? Que este ano sí que houve festa do viño en Cambaos, pero dunha maneira un poquinho especial. Os 3 premiados resultaron, bueno, os que xa sabedes, non? Viña Almirante, Noelia Bebelia e Adegas Valdés. E surdiu un pouco a idea de facer unha ruta para xuntar os 3 e probar os 3 mellores viños deste ano. A ruta percorre 80 km dende Soutomaior a Vedra pasando por Portas. O obxectivo é promover os viños da denominación de orixe Rías Baixas a través das súas paisaxes. No solamente hacer conocer vinos y probar vinos, eso ya está muy desarrollado, pero también el paisaje, ligar el paisaje al vino, y nosotros nos movemos con la bicicleta a través del paisaje mucho mejor que con coche. Para as adegas, a realización desta ruta é unha oportunidade para promocionarse e crear sinerxias. Bueno, pues dar un pouco a coñecernos, a coñecer a marca. Nós somos unha adega super pequena, moi pequeniña, e todo o que sea esta dinamización, publicidade, ben nos ven. Ademais, sempre vinculado a un estilo de vida sano, como pode ser a bicicleta. Sempre son sinerxias que favorecen. Pois parece unha idea genial, e ademais é moi bon que dende outros sectores que coparticipen, non crear sinerxias co mundo do viño. Moitas veces temos actos que son moi sectoriais, moi propios nosos, entonces crear este tipo así de colaboración, sinerxias e co deporte, pois me parece moi atractivo, non? A ruta inclúe unha parada nas adegas para probar os seus viños. O itinerario quedará recollido no blog Bike and Wine. Os interesados poderán poñerse en contacto coas adegas e realizar o percorrido a vez que gozan dos viños gañadores.